O Centro Galego de Tecnificación Deportiva acollerá este venres a gran festa do atletismo. A cita arrancará a 7:30 da tarde e polo pabillón Pontevedrés pasarán un centenar de atletas de fama internacional. Arancha Moreno, Lidia Parada, Gemario Cutu ou Javier Cobián son algúns dos deportistas que non se perderán este evento. Levamos xa moitos meses de parón, levamos moitos meses sin poder facer deporte nas condicións que facíamos antes, con moitas limitacións. Probablemente estas limitacións vayan todavía a acompañar durante un tempo, pero tanto dende a Concellería como dende o clube entendemos que é bo empezar a fixar premisas e fixar conceptos que nos permitan ir retomando algo do que viñamos facendo. Con motivo da crise do coronavirus, todos os que queiran seguir este ano a festa do atletismo deberán facelo dende a casa, xa que non está permitido a asistencia de público. Ademais, todos os participantes deberán seguir estritamente o protocolo marcado pola Xunta de Galicia. Non pode haber probas de medio fondo e fondo, os atletas non poden correr, só poden correr de un en un, vale? Por iso hai probas solamente por rúas, probas non se poden xuntar, para nada. Os atletas teñen que chegar coa súa máscara, deixala ali, damoslle unha máscara de usar e tirar, que a levan á línea de saída, aí deixan esa máscara, lle temos que dar outra línea de meta, outra nova, de usar e tirar, e aí a deixan tamén. Aparte de iso, que é un protocolo xa, como vedes, xa bastante rocambolesco e demais, porque o exercicio físico, eu creo que a lei, o Ministerio, dixo que se pode facer sin máscara, e aquí nos fan facer o exercicio físico hasta o momento da línea de saída, hasta o quecemento, con máscara. O sea, algo realmente, realmente increíble. Na festa do atletismo non faltarán tampouco as categorías sub-16, algo que parecía imposible co protocolo que marcou a Xunta. Me parece algo terrible, algo lamentable, porque se deixamos fora as categorías de esas competicións, como están deixando o fútbol e outras cousas, o fútbol é máis complicado porque é un deporte de contacto, non? Pero os deportes individuais non podemos deixar esas categorías de a carón de lado, porque podemos perder unha xeración inteira de deportistas, indudablemente. Se deixamos as persoas de 14, 15, 16 anos sin competir, que é o que aconsellan, porque nos deixan competir cos maiores, non sei por que sacaron ese protocolo, pero nos deixan. E nos estamos tentando, e estamos lonta noite aí con David, co xefe do COVID, e ao final conseguimos facer carreiras separadas, non corren cos maiores, pero van a participar 40 nenos e nenas sub-16. O evento poderá seguirse en directo a través da canle de YouTube do Club de Atletismo Rías Baixas.